Agora, segunda parte dos vídeos de hoxe, a lírica. Lembramos que a lírica habitualmente se escribía en verso, é dicir, pois, pequenos cachiños de texto que están escritos nunha liña, que non chegan normalmente ao final da folla e que moitas veces teñen un determinado número regular ao longo de toda a composición, que axuda a que a poesía teña ritmo. Lembrade que había poesías que se lían pum, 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 ou pum, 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 pum. Iso era o ritmo da poesía e é algo que se comparte coa música, coas cancións. Ademais de ser en verso, había algunha poesía que tiña rima, sí? Que todos e cada un dos versos acababan dunha determinada maneira para incrementar esa sensación de musicalidade. Aínda que non nos imos centrar agora, todos seguro que lembrades o que era unha sinalefa. Non vos vou cantar Shakira nisto que está colgado en internet, pero se lembrades dentro da cabeza, sabedes como en determinadas cancións se unían unhas palabras con outras para que nos encaixase no ritmo da canción, e que hai determinados artistas que se non fose con sinalefas nunca conseguirían facer encaixar os seus textos nunha música concreta. Ata aquí, vale? E despois, en canto á poesía normalmente non ten un narrador, a non ser que sexa unha poesía narrativa. O máis habitual é que haxa un eu poético, é dicir, que no poema se estén falando dunha serie de sentimentos, dunha serie de apreciacións que fai o eu, que fai aquel que nos conta o que sinte. Pero, ollo, temos que ter moi claro, igual que en toda a literatura, que ese eu poético non necesariamente se asocia ao autor. A lírica, igual que o resto da literatura, a poesía é ficción. Entón, eu podo escribir un poema sobre unha serie de penas que nunca a min me pasaron. Vale? Ata aquí, a lírica.